Por outro lado, o apartado sanitario, hoxe daba unha vez máis o paso adiante porque empezaba hoxe luns a campaña de vacinación para a gripe A. Galicia comezaba hoxe a campaña de vacinación frente á gripe A con un total de 262.000 dosis das máis de 600.000 que se distribuirán na comunidade galega para dar cobertura ao 22% da poboación, despois de que o pasado venres, día 13, terminase a inmunización frente ao virus estacional. A campaña está destinada a grupos obxectivos determinados no Consello Interterritorial de Saúde, que tamén inclúe as embarazadas, pero con dosis específicas para ese colectivo que comezará a repartirse máis adiante, no momento en que se dispoña da partida, según se explica dende a Consellería de Sanidade. A vacinación, que non ten unha data de conclusión determinada, irase completando cas medidas de acordo establecido no marco estatal para este tipo de situacións.